O último que nos aparece con este desenvolvemento eólico ten que ver co eólico mariño, non? Isto casi era un tema tabú, durante moito tempo foi un tema no que a propia administración galega, tanto cos distintos gobernos do PP como no propio goberno bipartito era un tema tabú, porque, entre outras cousas, a intervención, o sea, se xa era conflictivo a intervención en terra, a intervención no mar parecía máis problemática, sobre todo porque sempre houve, digamos, a zona de que a xente do mar é máis levantisca, e entonces rapidamente se moviliza e arma serios explícitos, non? Entón, sempre houve un pouco de que podía pasar, os efectos sobre a pesca, etc. Entón, sempre unha posición por parte das diferentes administracións de sacar o tema, a ver como se vai recibindo, pero nunca entrar de cheo nesta cuestión. Agora mesmo, claro, esta situación está xa totalmente aberta, sobre todo porque a intervención no mar exixe, como exixen aqueles parques eólicos que superan os 100 megavatios de potencia instalada, exixe a intervención da administración central, da administración do Estado, porque estamos falando da xurisdicción sobre as augas. Entonces, as áreas onde se podría facer ese desenvolvemento eólico, moitas delas xa non ten a administración autonómica a competencia para actuar sobre ela, e en todo caso só sería unha competencia parcial para as líneas de opción, etc. Ben, entón, a administración española saca, pois igual que no seu día, se fixera o do atlas eólico en Galicia, pois falase das áreas de desenvolvemento eólico mariño, márcanse toda unha serie de zonas que despois se entrecruzan con distintas formas de uso que hai aí, de uso militar, de reservas mariñas, de zonas de pesca, etc. E, por tanto, hai algunhas desas zonas que en principio se consideraban que serían potencialmente boas para ese desenvolvemento eólico, pois van quedando ao marxe, pero, bueno, algunhas delas pois aparecen aí con a posibilidade de que houbera algún desenvolvemento eólico, e a vos tócavos aquí bastante cerca, non? Claro, isto abre un escenario, como digo, distinto, porque estamos ante un desenvolvemento eólico diferente ao que se ten feito até o momento, e con implicacións tampouco sabemos as que van a ser. Moitas veces se pon exemplo no desenvolvemento eólico mariño o que sucede noutros países. E aquí, bueno, hai que ter en consideración varias cousas. Unha, a experiencia de outros países é importante, nos dá claves que é necesario coñecer, pero non é suficiente. E non é suficiente porque non o desenvolvemento que se fixo, está a facer en outros lugares, non necesariamente ten as mesmas características que se pretende facer aquí. E iso ten que ver, unha, coa proximidade que pode haber entre as zonas de desenvolvemento eólico e a liña de costa, e co feito de que estemos falando de zonas, como pode ser o caso da costa galega, nos que a actividade do mar non é unha cousa accidental, é algo que está moi extendido e que, por tanto, son zonas de traballo habitual e de tráfico habitual. En xeral, toda a costa galega xa é unha zona de tráfico importante, pero ademais hai esa actividade. E pois está a propia proximidade, que ten que ver tamén coas características da plataforma continental galega, etc. E entón, como digo, a experiencia de outros países nos pode servir, pero non é suficiente porque non temos tantos exemplos de desenvolvemento eólico mariño dunhas características semellantes á galega para ver realmente o que isto significa. A maiores disto, volve outra vez están sobre a mesa as preguntas
que están tamén no caso do desenvolvemento eólico en terra, que, bueno, e para que? Para quen? Por que hai que facer isto? É dicir, cal é a necesidade que hai? Bueno, todos que temos que ter un compromiso de respecto co medio ambiente, de mellora ambiental, con unha transición enerxética, de loita contra o cambio climático, etc. Todo iso é desexable e necesario. Pero a cuestión é, de novo, volver á ecuación que vos comentaba antes. É dicir, eso resolve únicamente, unha vez máis, traballando coa parte da xeración de enerxía eléctrica e non vamos a tocar nunca a parte do consumo. O sea, esta parte da ecuación non se toca, porque iso, desde logo, é unha carreira sen